Son José Manuel Pequeño, candidato do Partido Socialista polo Concello de Umbría. Levamos casi 28 anos gobernando o Concello de Umbría e en estes momentos, bueno, pues temos unha candidatura que vai ser continuista de toda a labor que levamos facendo e que sinceramente logramos que un proxecto posto en marcha nos últimos anos, porque eu creo que a época das farolas e da pavimentación de rúas e de acceso aos lugares, bueno, eso xa pasou. E o que se fixo é un gran proxecto ao longo do río, tendo en conta o río Sallas e máis tendo en conta o Camiño de Santiago a Fisterra e Mosía, ¿no? Nestos momentos está dando o seu resultado e vamos a intentar facelo que nos próximos 8 anos, non 4, no 8 anos, podamos rematar todo o que tiñamos previsto facer. Os éxitos conseguidos no Concello é que en todas as parroquias, que son 7 parroquias no Concello de Umbría, hai un centro cultural e en donde o que facemos é elevar as actividades e a cultura e as aulas de informática e as bibliotecas o máis cercano posible a xente do rural. Iso unido con todo o que é o deporte, que está marcando pues, un momento importante na Costa da Morte, todo o que é o deporte en Dumbría, empezando polas escolas base de fútbol, e unido con piragüismo e con voleibol, que bueno, estamos no Campeonato Gallego en varias categorías. En piragüismo estamos pues, actuando en varios campeonatos, sea o gallego, sea español, e acadando, bueno, pues, resultados moi satisfactorios, non? É algo que antes era impensable. Para moita xente lle costa entender como un concello tan pequeno en habitantes, pero en extensión moi grande e rural e con uns ingresos bastante reducidos, poda levar durante 6 anos continuos facendo un plan de empleo tanto para a xente maior como para os rapaces que están estudiando. En estes momentos, digo, é o 6º ano e o plan de empleo, pues, ao final, pues, durante o ano podemos contratar a casi a 250 personas.